Bueno, bo día a todas e a todos. Imos a dar logo comenzo a esta sesión extraordinaria para a cal estábamos convocados no día de hoxe para debatir fundamentalmente o proxecto de Orzamento Xeral do Concello de Santiago de Compostela por exercicio 2019. Fago resumo un pouco dos acordos adoptados na comisión en canto ao desenvolvemento da sesión. Acordouse un total de 15 minutos por grupo para o debate. Vounos acumular, quero decir que cada grupo emprega o tempo que considere para a primeira quenda e para a segunda quenda. Ten 15 minutos e vou tomando nota e vos vou cantando pois, o tempo que vos quede unha vez que rematades a primeira para a segunda. E logo hai dous puntos máis na orde do día que en principio o acordo, unha vez falado con todos os portavoces, é de non sometelos a debate, únicamente sometelos a votación, como sería o punto 3, declaración de non disponibilidade dos créditos previstos no capítulo 1 do Estado de Gastos do Orzamento para o exercicio 2019 para atender unha posible suba salarial dos empregados públicos, e o punto 4, que é determinación da cantidad global dedicada a gratificacións por servicios extraordinarios, non? Por lo tanto, comenzamos ese acordo do día con un primeiro punto que sería a toma de posesión do cargo de concelleiro de don Antón Barba Pereira, que entendemos que non se atopa no salón de plenos, e pasaríamos ao punto número 2, que era o que xustifica pois, o debate, que é a aprobación inicial do proxecto de Orzamento Xeral do Concello de Santiago de Compostela por exercicio 2019, bases de execución do orzamento e cadro de persoal. Así que, María Rozas, primeira quenda para comenzar. Moi bo día a todos e a todas. A proposta que traemos de orzamentos para o ano 2019 supera os 115 millóns de euros no orzamento consolidado. É o orzamento máis elevado que ten o Concello de Santiago dende fai unha década, dende o ano 2009. Un orzamento, unha vez máis, un ano máis, expansivo, que en comparación coas contas do ano 2015 ten medrado un 10%. Todo isto débese grazas ao esforzo e ao traballo feito estes últimos anos en captación de fondos, especialmente en captación de fondos europeos, que supera xa os 20 millóns de euros. O cal permite incrementar o gasto en políticas públicas ao mesmo tempo que non se incrementa a carga impositiva e ao mesmo tempo que non se incrementa, máis ben se reduce o recurso á débeda bancaria, débeda que no Concello viuse reducida na metade en comparación co ano 2015. Conta esta proposta de orzamentos con incrementos importantes en áreas como no rural, políticas sociais, políticas de emprego, igualdade, educación, centros cívicos ou normalización lingüística. A proposta de orzamentos para o próximo ano continúa coas liñas estratégicas establecidas nos orzamentos de anos anteriores, continúa consolidando os compromisos e incrementando o seu orzamento para políticas sociais, as políticas de emprego, a igualdade, os servizos públicos de calidade e o reequilibrio territorial. En comparación co orzamento 2015, incrementouse máis de 4 millóns de euros as políticas sociais. De 6 millóns de euros do orzamento do 2015, pasamos a case 11 millóns de euros no orzamento do 2019, cumplindo así o compromiso asumido de destinar 111 euros por habitante en investimento social. Os incrementos orzamentarios destes anos foron destinados a unha dotación económica para políticas sociais digna, unha dotación económica que cubrir as necesidades da nosa veciñanza, como bolsas de comedor escolar ou material escolar, melloras no servizo da súa no fogar, a ordenanza de garantía básica ou o centro de acollida para persoas en fogar, que no orzamento do 2019 ten unha anualidade de máis de medio millón de euros. Ou tamén a posta en marcha de subvencións por primeira vez no Concello de Santiago, de subvencións a proxectos de cooperación ao desenvolvemento. Tamén as políticas de igualdade e as políticas de emprego que teñen o dobre do orzamento que no 2015, de igual forma que tamén ten o dobre do orzamento que no 2015 o orzamento do rural. Por unha aposta clara polo reequilibrio territorial, aposta polos investimentos nos parroquias e nos barrios, co foco posto sempre nas infraestructuras que priorizan a accesibilidade, a sostenibilidade do medio ambiente e a protección do noso patrimonio histórico. Estes orzamentos, ademais,
presentan importantes investimentos en infraestructuras claves para a nosa cidade. Son os orzamentos en chave de cidade, con infraestructuras esperadas de fai tempo, con infraestructuras demandadas, que son compromisos con outras administracións, como pode ser a estación intermodal, da que se contemplan máis de 2 millóns de euros, por unha banda, os accesos á estación intermodal, a reorganización de Clara Campo Amor, e por outra, a pasarela de intermodal. Compromisos tamén como o convenio coa Xunta de Galicia para a mellora dos camiños de Santiago, da entrada na cidade dos camiños de Santiago e a súa integración paisaxística coa vista posta no Xacobeo 2021. Mais non é un orzamento só en chave de cidade por esas infraestructuras importantes para a cidade, infraestructuras demandadas de fai tempo, senón que tamén o é porque das propostas de obras, de investimentos, unha moi boa parte son acordos plenarios presentados por todos os grupos representados nesta corporación e aprobados por unanimidade ou por maioría. Case 400.000 euros para a reparación dos muros das Fontiñas, 350.000 euros para o Castelo da Rocha, 450.000 euros para a senda peonil de San Martiño de Arins, 200.000 euros para o Campo Sur, ou a cidade de Raqueta, Triacastela, Castrondouro, por poñer varios exemplos. Dos 12 millóns de euros do anexo de obras, 12 millóns de euros de anexos de obras, 7 son acordos plenarios. Do restante, 1 millón de euros, como nos anos 2017 e 2018, algo máis de 1 millón de euros, son propostas feitas, escollidas pola veciñanza de forma directa a través dos orzamentos participativos, proceso no que nos últimos anos teñen participado casi 5.000 veciños e veciñas de Santiago. E os restantes investimentos son produto da auditoría cidadá realizada co tecido asociativo e dos asentes sociais da nosa cidade. A Rúa de Teresa Jornet, unha obra demandada de fai décadas e importantísima dende o punto de vista de seguridade vial. A rotonda do polígono do Tambre, demanda da Asociación dos Empresarios do Polígono do Tambre, o campo da Festa do Castiñeiriño, son algunhas destas propostas. Ademais, relacionado con investimentos, faise unha aposta tamén polos investimentos deportivos nunha cidade como a nosa, na que o deporte é esencial. Investimentos como o pabellón deportivo de Quiroga Palacios, investimentos como a reparación, a reforma integral de Santa Isabel ou o campo de fútbol de Belvís. O orzamento de 2019 é tamén un orzamento de consenso coas centrais sindicais representadas no Concello de Santiago, centrais sindicais que votaron positivamente, favorablemente, a proposta de orzamentos para o 2019 en mesa de negociación. A CIGA, Comisión Obreiras, CESIF, o Sindicato da Policía votaron a favor deste orzamento por recoller as súas demandas e necesidades de persoal nun concello, como todos sabemos, no que a precariedade actual das administracións públicas e a falta de persoal fixo e fai moito dano. Un orzamento tamén que aposta no 2019 pola promoción económica da cidade, incorporando dotación orzamentaria para os acordos pola industrialización e dinamización comercial, un orzamento que incrementa un 30% o orzamento de normalización lingüística, un 16% o orzamento de igualdade en comparación co ano anterior, un 16% tamén o de educación e un 13% o de centros cívicos. Ao mesmo tempo, e vou rematando xa, que, como dicía ao principio da miña intervención, é un orzamento en chave de cidade, con importantes infraestructuras e obras froito do consenso, froito dos acordos plenarios tomados no pleno deste Concello, e tamén froito desa aposta realizada fai anos e consolidada nos diferentes orzamentos polas políticas sociais, políticas de emprego, os contratos de mantemento para a cidade, o rural e o reequilibrio territorial nas parroquias e nos barrios. Gracias. Gracias, María Rozas. Vou completar a segunda quenda de todas as intervencións á alza, co cal a María lle quedaría para a segunda quenda 8 minutos. E a quenda... Grazas. Rubén. Grazas, señor alcalde. Okay. Ao longo dos últimos anos, o BNG sempre mantivo unha predisposición real a dialogar, a acordar e sacar adiante proxectos e actuacións que foran positivas para Santiago e para a súa veciñanza. Entre outras, os sucesivos orzamentos municipais sobre os que sempre mantivemos unha posición construtiva, seria e rigurosa. Esa actitude non foi só de palabras, senón que veu acompañada de feitos.
Abstivémonos na votación plenaria do Orzamento Municipal de 2016 favorecendo a súa aprobación, a pesar de ser un orzamento plantexado moi tarde e co que non estábamos de acordo, e fixémolo para lle dar un voto de confianza a un novo goberno que estaba a comezar. Votamos a favor do Orzamento Municipal de 2017 tras unha longa negociación na que conseguimos que se incluíran máis de 30 propostas do noso grupo. Retiraríamosles ese voto a favor en 2018 polo baixo cumprimento dos acordos acadados en 2017. Porén, quixemos seguir mantendo certa marxe de confianza agardando unha rectificación por parte do Goberno Municipal e así facilitamos ca nosa abstención o orzamento de 2018. O orzamento de 2019 non foi unha excepción. O BNG encarou o proceso de negociación con Compostela Aberta coa mesma predisposición ao diálogo que das veces anteriores. Iso sí, non comezamos desde cero, senón coa experiencia acumulada dos anos anteriores e coa verificación do grau de incumprimento dos acordos acadados. Fomos moi claros desde o comezo porque non quixemos enredar nin dilatar os tempos. Dixemos ao Goberno de Compostela Aberta que antes de falar das propostas para o orzamento de 2019, para o BNG había dúas condicións previas. Primeira, que se materializaran os compromisos adquiridos con nós en 2017 e 2018 non cumpridos. E segunda, que ademais de falar dos gastos, puderamos falar dunha parte moi importante dos ingresos a través do debate das ordenanzas fiscais. Compostela Aberta non cumpriu ninguna das dúas. Negouse tallantemente a abordar o debate posible sobre a modificación das ordenanzas fiscais e voluntariamente este ano volverán a prorrogar como nos exercicios anteriores e, polo tanto, renunciarán a unha pata fundamental da política social que pode levar a cabo este Concello, que é poder ampliar exencións e bonificacións en impostos públicos para persoas que o están a pasar realmente mal. E con respecto aos acordos cumpridos, nós non dicimos, ni moito menos, que Compostela Aberta incumprira de xeito sistemático todos os acordos alcanzados con o noso grupo. Iso sería faltar a verdade. Houbo cumprimentos moi importantes, recoñecémolos e congratulámonos deles porque grazas a aqueles acordos conseguironse algunhas cousas importantes para Santiago. Desde o acondicionamento da zona do Banquete de Conxo, o novo edificio da Escola Municipal de Música, a ampliación da bolsa de comedores até 600.000 euros, a recuperación do premio Xoana Torres e incluso damos por boas outras que, sin estar cumpridas, é posible a súa materialización ao longo do vindeiro ano, como a pista de skate, o aparcadoiro do Conservatorio Profesional de Música ou algún dos parques infantís cubertos comprometidos en 2017. Calquera delas son un exemplo de boas actuacións que levan a pegada do BNG e que nós lle recoñecemos ao Goberno de Compostela Aberta. Porén, que haxe algúns cumprimentos non quere dicir, ni moito menos, que o resultado global sexa para nós aceptável. Aparcadoiro do Ensanche. Comprometéronse con nós en 2017 e 2018 a sacar adiante un aparcadoiro xa proxectado no Campus Sul para dar servicio ao pequeno comercio e aos residentes da zona. Rematará o mandato e non haberá absolutamente nada ao respecto. Cuberta da piscina de Sar. O actual globo é unha vergoña, por hixiene, por eficiencia enerxética e medioambiental e por seguridade. A pesar de estar comprometido con o noso grupo, foron incapaces ou non quixeron facer unha cuberta retráctil digna. Experiencia piloto de actividades extraescolares e de conciliación. Comprometéronse con nós algo moi básico, unha experiencia piloto. Abondaba con facelo nun único centro neste mandato. Apenas tería custe económico. Non o fixeron e non se fará neste mandato. Departamento de Inspección de Servicios Externalizados. Comprometéronse con nós en crear un servicio de inspección. Non o fixeron a pesar de que a falta de control das concesionarias é clamorosa e de que este sería o mellor investimento que se podería facer en todo o mandato. Pago a carta dos impostos municipais. Comprometeronse con nós xa en 2016 a implementar o pagamento a carta dos impostos municipais como se fan moitísimos outros concellos. Iso tamén é política social, permitir que a veciñanza poida escoller en pagar os seus impostos dunha vez en 3 ou até en 12 mensualidades. Rematará o mandato e ese compromiso non o veremos. Reducción das subvencións nominativas. Desde o primeiro orzamento solicitámoslle a paulatina reducción das subvencións nominativas, é dicir, as que se dan a dedo sin publicidade nin concurrencia. Fixémolo pensando que era algo que entroncaba co programa electoral de Compostela Aberta e que ia na liña do que o BNG estaba a facer noutros ámbitos. Desde que Compostela Aberta goberna, lonxe de cumprir con iso, camiñouse na dirección oposta. A proposta que realizan hoxe é un 27,5% máis alta que a última do Partido Popular. Actualización dos contratos sin contrato.
Pedímosles que regularizaran as situacións graves de contratos sin cobertura legal. Seguimos igual. A limpeza do Concello, a limpeza e consellería dos coles públicos, as pistas de pádel, o matedouro municipal, a Escola Municipal de Música, o transporte público, todos eses contratos hoxe se están a prestar de xeito irregular. E poderíamos falar de moitos outros incumprimentos en materias como a ampliación de marquesiñas e os postes informativos dos buses, os paneis de comunicación social tamén comprometidos, o plan especial das bañas do Sar nun caixón, o arranxo do Campus Sur, o plan de prevención de incendios forestais e moitos outros. Compostela Aberta pode se empeñar en ver a botella medio chea. Ás veces parece que nos intentan convencer de que a botella está a rebosar. Porén, a realidade é moi distinta. O problema fundamental non é que non cumpran co BNG, é que non cumpren coa veciñanza porque durante este mandato o 75% dos investimentos que nos venderon en cada debate orzamentario como de hoxe quedaron sin executar. E este ano todo apunta a que será o peor do mandato, xa que a 30 de setembro non chegará a estar executado nin o 7% dos investimentos previstos, o que fai prever que se pechará o 2018 con perto do 80% do diñeiro reservado para obras sen executar. Se a isto lle sumamos que o pago medio a provedores pasou de 32,8 días en febreiro a 87,58 en outubro, case o triplo do máximo legal, é evidente que non estamos diante do paradigma da boa xestión. Sobre a proposta que hoxe someten a debate, tres breves apuntamentos que non mencionou a señora concelleira. Primeiro, preocúpanos o estancamento que amosan os capítulos de ingresos para cometer os gastos correntes que se consolidan. Os gastos correntes suben por riba do 4% e os ingresos da mesma natureza fan o só no 1%. Este feito vai directamente relacionado coa non predisposición de Compostela Aberta a falar dunha nova política fiscal que leva a pagar menos a que menos ten, unha política progresiva e que xere novas fontes de ingresos para o Concello, como, por exemplo, a que ten proposto BNG a respecto das eléctricas. O aforro, por diferencia entre ingresos correntes e gastos correntes, vese pois estrangulado ano a ano e só se salva formalmente coa orzamentación de ingresos de dubidosa execución e sobre a base da inexecución. Segundo, a falta de suficiente aforro real para investimentos súplese coa réplica continuista da liña de Conde Roa, é dicir, baixo nivel de execución, baixa ou nula aplicación do endeudamento de exercicios anteriores que permite dicir que imos a facer investimentos e aplicación do remanente líquido de tesourería do final do ano para reducir débeda anticipadamente. E terceiro, as empresas públicas Tusa e Incolsa están en situación de risco, unha por ter que financiar o Concello as perdas e outra por non ter un modelo sostível no tempo sin que se presentara alternativa algunha para o seu futuro. Deste proceso sacamos varias conclusións. Hoxe temos a impresión de estar diante dun goberno máis preocupado pola estética que polo contido e aprobación real deste orzamento. Compostela Aberta non tivo vontade real de chegar a acordos. Ese ativo, desde logo, disimulouna moi ben. O BNG demostrou que é unha organización coa que é doado dialogar e coa que é posible acordar. O que é máis difícil é que o BNG comulgue con rodas de muiños. Creemos que houve un intento de pasar un rodillo invisible, o de que os grupos da oposición agás o PP tiñamos que facilitar a aprobación do orzamento sí ou sí, polo que non pagaba a pena negociar nada no plano real. Grave erro. Iso lévanos o problema de fondo. Compostela Aberta non asumiu que é un goberno en minoría e pretende gobernar como se tivera maioría absoluta. E eses tempos xa pasaron. Nin hoxe hai maioría absoluta, nin con toda probabilidade haberá despois das eleccións de maio. Estamos nun novo contexto político, moi volátil, moi cambiante, mas que tamén mantén unha constante. Camiñamos cara a corporacións cada vez máis plurais e onde cada vez será máis difíciles ver maiorías absolutas. Iso non é necesariamente malo. Tampouco é que existan gobernos en minoría como este. Iso sí, o que implica é cintura política e bo facer. Nestes casos, a negociación é crucial e o acordo non é unha posibilidade, senón que é unha obriga. Repito, o acordo é unha obriga e para acordar é imprescindível querelo, traballalo e estar disposto a ceder e asumir como propios plantexamentos de outros. Se Compostela Aberta realmente quería sacar adiante as contas de 2019, non o puido facer peor. Se finalmente non se aprobaran hoxe estes orzamentos, haberá un único responsable que é o goberno de Compostela Aberta. No caso de que así fose, se despois do previsible victimismo cada vez máis cansino e menos creíble, o goberno de Compostela Aberta quere facer política de verdade, atoparános na mesa na que podrán contar con o noso grupo para sacar adiantes aqueles modificativos de créditos nos que coincidamos que sexan importantes e urxentes para Compostela, desde o personal a obras.
Remato. Como non vou poder ter dereito a réplica o señor alcalde, un último apuntamento. O señor alcalde hoxe puña nas redes sociais que hoxe comprobaríamos se pesaba máis os intereses electorais ou os da cidade. O que pesa máis, señor alcalde, é a falta de credibilidade de Compostela Aberta, a decepción polos incumprimentos e a falta de vontade real dun acordo. Créame que a mí me gustaría que no meu último debate de orzamentos neste Concello se pudera realizar noutros termos. Nós, desde logo, démoslle o noso voto de confianza. Fomos especialmente xenerosos. Corresponsabilizámonos de cousas coas que posiblemente non se debera corresponsabilizar unha forza que está na oposición. Fomos pacientes e extremadamente comprensivos, mas todo ten un límite. Vostedes estiraron tanto ese voto de confianza que acabou rachando. Hoxe non teñen a nosa confianza e estas contas non terán o noso apoio. Moitas grazas. Moitas gracias, Rubén. Quedanche 4 minutos para a segunda quenda. Don Paco Reyes, a súa quenda. Grazas, señor alcalde. Moi bo día, compañeiras e compañeros de corporación. Gustaríame comenzar a miña intervención poñendo en riba da mesa dúas cuestións que son evidentes absolutamente para todos. A primeira é que pase o que pase co orzamento de hoxe, quero dicir, se hoxe non se aproba o orzamento, se se aprobara, o orzamento, xa non se cumprirían os prazos legais. O que diría a Lei de Facendas Locais é que este orzamento tiña que ter sido traído a pleno e aprobado antes do 15 de outubro, entrada en vigor antes do 31 de decembro. Por lo tanto, pase o que pase hoxe, xa non se cumpren os prazos legais. Nós nunca fixemos unha cuestión deste tema, nunca fixemos. Preferimos un bo orzamento, aínda que sexa aprobado máis tarde. Pero apunto para o que vou dicir a continuación. Segundo, pase o que pase hoxe, esta cidade, Santiago de Compostela, vai ter un documento orzamentario. Vai ter documento orzamentario. Porque se non se aproba hoxe, vai haber un orzamento prorrogado. Eu comprendín, o noso grupo comprendeu perfectamente para o orzamento 2016 a problemática que suponía para un partido que tiña ganado as eleccións, aínda que fora por maioría simple, e que se atopaba ca posibilidade de ter que xestionar un orzamento prorrogado herdado do Partido Popular. E nós entendimos esa postura e nós fomos tremendamente respetuosos ca vontade popular manifestada nas urnas. E, polo tanto, aínda que nós non compartimos o orzamento 2016 e o criticamos no pleno, nós, ca nosa abstención, facilitamos a aprobación dese orzamento para que non tiveran que xestionar un orzamento herdado do Partido Popular, pero non sería hoxe o caso. O caso hoxe sería que o que se prorrogaría sería o orzamento do 2018, que lembro perfectamente, tanto a concelleira de Facenda como o alcalde da cidade, decir a todo o mundo que era o mellor orzamento, o máis expansivo, o máis xerador de emprego e o máis social de toda a historia democrática deste concello. Por lo tanto, non ten que ser para Compostela Aberta ninguna traxedia ter que xestionar o orzamento prorrogado do 2018. Por lo tanto, eu penso que non hai ningún veciño ou veciña que entendería nesta cidade unha postura victimista por parte de Compostela Aberta porque teñen que xestionar o seu propio orzamento de 2018. Entre outras cousas, porque todo aquilo que queren facer de máis habería que facer o que non se fixo no 16, o que non se fixo no 17, o que non se fixo no 18. Pero aparte de facer os deberes que non se fixeron antes, todo o que se quixera facer de máis se pode facer porque a lei permite perfectamente as modificacións orzamentarias. Por lo tanto, ese non sería un problema. Pero vou o que quería decir. Claro, a lei, por lei, o que di que hai que presentar un plan de investimentos plurianuais a 4 anos. O presentan vostedes, pero, curiosamente, non hai plan de investimentos a 4 anos para o rural. Nin hai plan de investimentos plurianuais para o periurbano. O último pleno aínda falamos desta cuestión. Iso habería que telo xa resolto e consensuado. E, por certo, uno dos investimentos que se presentan dese plan de investimentos para 4 anos non di cando vai rematar. Curiosamente, o Esmartiago, que sí que pon o inicio, pero ao final di 2020-2025. Iso non é o que se xa lei. Por lo tanto, é un incumprimento legal. Tamén di a lei, neste caso a Lei de Medidas para a Modernización do Goberno Local, que hai que presentar un orzamento por obxectivos. É dicir, cales son os obxectivos, canto se vai adicar a cada obxectivo e como se vai medir o cumprimento dese obxectivo.
Isto tampouco se cumpre. Nos nunca fixemos unha cuestión da cuantía das subvencións nominativas. Nunca o fixemos, tampouco imos facer neste pleno. Porque para nós non ten importancia sempre cando se cumpra o que di a lei de subvencións e se presente ao pleno un plan estratégico de subvencións aportado conxuntamente con estes orzamentos, cousa que tampouco se fai, polo tanto, outro incumprimento normativo. E nos pedimos sempre, e non é unha obsesión nin do Grupo Municipal Socialista nin deste voceiro, que se truxera un orzamento con enfoque de xénero. O decimos porque o que marca a lei orgánica para a igualdade efectiva de mulleres e de homes no seu artigo 15. Polo tanto, toda esta serie de incumprimentos formais, engadido a un que claramente suliña o informe de intervención no que di que tanto TUSA como Mercagalicia teñen que aportar un informe de estabilidade que non aporta nin uno no ben, que se ten que subsanar, o di claramente o informe de intervención. Eu non sei o resto dos grupos, a lo mellor a mí se me escapou, pero non teño un informe de intervención que diga que foi subsanado. Polo tanto, eu puden entender no 2016 o primeiro orzamento que se incumpriran todas estas normas legais e que non se truxeran todos estes plans, porque era o primeiro que tiñan vostedes que abordar. Pero claro, 4 anos máis tarde, no cuarto orzamento, no último orzamento, o que non se pode é dicir que non houbo tempo para facer todo este traballo. Polo tanto, escoitei en algunhas declaracións nestes últimos días que non teñamos presentado emendas. Claro, que con esta cuestión e o que vou a contar a continuación do orzamento non é un problema de presentar emendas, o problema sería presentar unha emenda a totalidade. Esa proposta que eu fago neste momento. Retiren vostedes este punto de orde do día. Completen con toda esta documentación, completen o expediente de orzamento, consensúen de verdade cos grupos da oposición unha proposta de orzamentos para o 19 e traian a vostedes, porque non se preocupen, o incumprimento legal da aprobación xa está incumprido polo termo, me refiro, por o prazo. Pero imos ver directamente do que falamos con estes orzamentos. Claro, vou á memoria, e a memoria di, por unha banda, que son os orzamentos máis expansivos da historia deste Concello. E o exemplo que pon ademais a concelleira é precisamente co consolidado, claro, 115 millóns do consolidado para 2019, se o compara co 2010 eran 119 millóns do consolidado. Para mí é unha diferencia de 4 millóns, Pero que ademais, se vamos ao que non é consolidado, claro, que non se pode comparar son os euros de 2019 e 2010. Haberá que actualizar os de 2010. Si vostedes actualizan por inflación 2010 a 2019, ou 2018 neste caso, o que vemos é que 111 millóns o no consolidado Compostela Berta para 2019, 113 millóns goberno progresista presidido por un alcalde socialista, neste caso Antón Sánchez Bugallo, no 2010. Polo tanto, o récord aínda sigue estando no 2010. Máis cousas. Dimos vostedes que acadan por fin os 111 euros de investimento social por habitante que firmaron vostedes nun acordo ca Rede Galega de Luita contra a Pobreza. Home, non é que sexa moi bo matemático, porque non o sou tampouco, pero claro, o Excel non calcula mal. A min, cas partidas que vostedes din, súmame 91,36 euros, que está lonxe dos 111. Porque, claro, non pretenderán vostedes incorporar os centros socioculturais a esa suma. Porque, claro, se o fan, pois por que non suman tamén o rebaixo das fochancas? Claro, poden sumar o que queiran. A realidade é aquí. Imos seguir con esta situación. Mire, incluso formalmente, lle vou dicir unha cousa. Claro, hai cuestións que hai que aclarar cando se pide o voto. Porque, mire, por unha banda, vostedes din, no resumo dos capítulos do orzamento, que se vai solicitar unha débeda por 3.630.000 euros. Pero no nexo de investimentos, o que se van pagar deses investimentos por débeda suma 3.734.000, polo tanto, habería un suposto descadre de 104.000 euros. Habería que explicarlo cando se pide o voto. Ou, por exemplo, cando un ve outra cuestión como é os fondos de contingencia imprevistos que plantexan vostedes 100.000 euros, home, non lles vou dicir que o que vai pasar con eses 650.000 euros que di neste caso un perito judicial que probablemente terían que pagarlle no seu caso a Doal, ou os 2 millóns que ten solicitado Setex a Parque. Non vou falar diso. Vou falar de que no orzamento consolidado que falan de 100.000 euros, como non están
conformadas tamén os 120.000 euros que TUSA nos seus orzamentos para o 19 recollen de fondos precisamente de contingencias imprevistos. Se perderon polo camiño. Estos son somente dous exemplos dunha situación na que un se atopa cando aborda precisamente estes orzamentos. Pero imos continuar. Din vostedes que o orzamento máis social da historia. Home, a min sorprende un pouco, porque claro, cando eu fago as comparativas co orzamento do 18, eu vexo, mire, conservación e rehabilitación de edificios baixa un 98%, parques e xardíns baixa un 12,5%, inmigración baixa un 1,2%, mocidade baixa un 16%, fomento de emprego baixa un 13,4%, non temos problema de desemprego. Administración Xeral de Cultura baixa un 27,5%, fomento do deporte baixa un 14,6%, instalacións deportivas baixa un 31,3%, comercio baixa un 10,4%, promoción turística baixa un 9,3%, desenvolvemento empresarial baixa un 19,8%, política económica e fiscal baixa un 14,2%. Vale, pero vostedes me dirán en calqueira caso, bueno, isto non ten importancia porque estou falando concretamente da asistencia social. Xa, pero cando un ve que a asistencia social primaria e contrato de prestación de servicios é o mesmo que o ano pasado, que atencións benéficas e asistenciais baixa con respecto ao ano pasado, que as transferencias non nominativas quedan igual, que as transferencias a familias con problemática social baixan con respecto ao ano pasado, claro, un comeza a mirar, o único que sube é burocracia e inflación. É polo único polo que sube esa partida. Polo tanto, non digan vostedes que son os orzamentos máis sociais. Por certo, e permítanme tamén que lle diga, no que son os investimentos non somente baixan un 3,6%, as investimentos, as transferencias de capital que tamén están vencelladas baixan un 11%. Todo o que ten referencia con capital e con investimentos baixa respecto ao ano pasado un 15%. Por certo, o 80% vai ser pagado con fondos alleos que non están asegurados, porque mesmo os 3 millóns, sexan 600 e pico, 700 e pico, xa o aclararán que van pedir de crédito, como non cumprimos o período medio de pago no ano pasado, van necesitar o acordo e a autorización da Xunta de Galicia. Eu non vi na documentación ningún informe que nos permita creer que van a aprobar esas propostas. E gustaríame tamén comentar outra cousa. Mire, cando modificaron as bases de execución para que a fiscalización previa plena non fora así, senón que fora unha fiscalización limitada previa, vostedes dixeron que iso o facían para axilizar a xestión. Que non ia ser un problema de falta de control, pero que iso tiña importancia para axilizar a xestión. Claro, cando un ve, neste caso, o adianto da información a execución do orzamento de gastos do 18, dos 3 primeiros trimestres, resulta que a execución está por debaixo do ano pasado e por debaixo do anterior e do anterior. Polo tanto, o límite de control non favoreceu a axilización da xestión, non favoreceu a execución do orzamento. Estamos peor que o ano pasado en execución e xestión, estamos peor que o ano pasado en control. Moitas grazas. Gracias, Paco. 4 minutos tamén para a segunda quenda. Agustín, a súa quenda. Sí, moitas grazas, bos días. Sábado prácido, abrimos o Concello, paga Juan Pueblo, pero, señor alcalde, vostede que convocou este pleno, que non deixa de ser un teatro onde todos somos actores, sabe, como a min, que o resultado final é absolutamente indiferente. Vostede sabe, como a min, que de aquí ao 26 de maio vai poder xestionar ou deixar de xestionar, que probablemente vostede, se ten que xestionar ou deixar de xestionar, prefire deixar de xestionar exactamente o mesmo. Utilizará vostede o seu turno de peche lexítimo para lanzar o seu relato, como din vostede, para non o seu conto, pero mire, señor alcalde, o seu conto ninguén o cree nesta cidade, porque vostede dirá, se son aprobados os orzamentos, dirá que é o campeón dos alcaldes do cambio, engadirá unha condecoración no seu peito e utilizará eses réditos para ese obxectivo que obviamente non pasa a medio prazo pola alcaldía ni por este pazo do Concello. E no caso de non aprobar os orzamentos, pois dirá que a culpa é
desta terrible oposición que non se compromete e que non é responsable coa cidade. Miren, señor alcalde, ese conto, despois de 4 anos, ninguén o cree nesta cidade. Bueno, para a súa tranquilidade, a lo menos 9 persoas neste salón de plenos sí que o creen, porque obviamente son 9 persoas que teñen ese síndrome típico dos políticos a 6, 7 meses das eleccións, que consiste no síndrome de que hai de lo mío, non? Pero bueno, imos ao orzamento que a nos obriga no día de hoxe. Nós temos realizado ese traballo serio de analizar o orzamento. E o proxecto de orzamentos cos que Compostela Aberta pecha o seu mandato neste Concello representan, na nosa opinión, un bo colorario da súa forma de actuar e de xestionar dende o goberno municipal. Hai uns días lembro que o alcalde afirmaba que Compostela Aberta ia a hibernar no espazo galego, pero o certo é que no espazo municipal pronto van cumprir 4 anos de hibernación, como demostra a súa xestión orzamentaria. Os seus orzamentos viñéronse mostrando ao longo destes anos como uns documentos irreais, tanto no relativo aos ingresos, como sobre todo no tocante aos investimentos, como se encargaron de demostrar as modificacións realizadas e os sucesivos informes de execución orzamentaria. Contrariamente ao que se tratou de propagar, non foron participativos, porque a maior parte da oposición que representa, é certo, o Partido Popular, nunca participou, e o resto da oposición que o fixo, acabou por expresar a falta de cumprimento da maioría das propostas que ano a ano se ia incorporando para conseguir o seu apoio. A estas alturas cabería preguntarse cantas das máis de 70 propostas da oposición, do BNG e do Partido Socialista, que segundo o goberno se incluíron nos orzamentos de 2016 e 2017, son hoxe unha realidade, polo que teñen declarado e afirmado hoxe mesmo aquí os portavoces o incumprimento é casi total. Non corren mellor sorte os chamados orzamentos participativos aos que se referiu a concelleira. Desde que foron implantados en 2016 arrastran un permanente retraso. Das 24 actuacións elexidas en 2017, 24, a día de hoxe, aínda non foi executada de forma íntegra ni unha soa. E compre lembrar que non estamos a falar de grandes proxectos, sino que na súa inmensa maioría son pequenas actuacións que apenas superan os 20.000 euros. Por iso, cando escoitamos que o goberno de Compostela Aberta cualifica unha vez máis os seus orzamentos de expansivos, sabemos que non se trata do incremento de recursos e da capacidade para influir no benestar da cidadanía. O carácter expansivo dos orzamentos de Compostela Aberta está en que boa parte das partidas e das actuacións recollidas expándese dun ano para outro sin que cheguen a executarse nunha primeira fase no período previsto. Como mostra, aí están, por exemplo, os casos do Centro de Acollida das Persoas sin Teito, das obras para tallar as inundacións nas rúas, que tiñan anualidade incluso no ano 2016, ou o caso da Ponte da Cañoteira de Marrozos, Castrondouro, Batalla de Clavijo e Tria Castela, con anualidades en 2017. Son todas elas obras en proxecto, outras sin iniciar, outras recentemente iniciadas e apenas un par delas executadas neste mesmo ano 2018. Son as obras que se expanden no tempo, unhas obras que veñen e van, que nos fan lembrar a enchente o débalo da Marea de Podemos, obviamente. Para nós non cabe dúbida que a súa xestión orzamentaria nestes 4 anos foi todo un exemplo de incompetencia. Incompetencia, alcalde. Xa sei que vostede non lle gusta escoitar eso, pero é incompetencia. Os indicadores da execución orzamentaria en materia de investimentos reais son demoledores. Lograron o seu máximo nivel de execución cun 27,7% en 2015. Por certo, cuns orzamentos en parte executados polo Partido Popular. A partir de aí, a súa xestión foi nefasta, chegando a acadar únicamente o 22,07 en 2016, é dicir, de cada 100 euros que dispoñían deixaron sin empregar 78, e ese mesmo ano tiveron a dubidosa honra de marcar o menor investimento por habitante da última década, con menos de 50 euros por habitante, 49,79, fronte aos máis de 70 euros por habitante do último ano íntegro do Partido Popular. E os indicadores do ano 2018 non parece que vayan a ser moito millores, porque a falta do último trimestre, o nivel de execución sitúase no 6,85%. Teñen pendente de investir a día 30 de setembro máis de 94 euros de cada 100 disponibles, e o investimento por habitante non acada os 15 euros. Estes orzamentos que se presentan para o ano 2019 manteñen tamén para nós o mesmo espírito dos seus anteriores orzamentos,
empezando pola falta de participación. Unha vez máis, o noso grupo foi ignorado nas conversas previas, absolutamente ignorado, volvendo a desprezar novamente aos máis de 15.000 veciños e veciñas que representamos e ao propio Grupo Municipal Popular. Unha falta de respecto, señor alcalde. Máis grave, quizáis, se atendemos a actitude que tivemos ao longo do mandato en relación con orzamentos pasados, señor alcalde. Vostede, máis eu, sabe de que estamos a falar. Uns orzamentos que no seu contido concreto evidencian os continuos incumprimentos dos compromisos contraídos polo Goberno cos orzamentos anteriores, os incumprimentos co seu propio programa, cos acordos plenarios, coas conversas coa oposición, cos orzamentos participativos e, en definitiva, coas demandas e necesidades da veciñanza de Santiago. Son a antítese do que Compostela Aberta comprometía. Nin atenden o seu programa, nin consideran ao pleno centro da vida municipal e o órgano do empoderamento, nin atenden as necesidades da xente do común, señor alcalde. Con estes orzamentos de 2019, a Compostela Aberta todo lle vai en fume, posto que, aínda que recollen unha suba ata os 115 millóns de euros, deixan sin atención importantes áreas. Así, baixa o destinado a protección civil, baixa o destinado a parques e xardíns nun 13%, baixa o destinado a emigración e inmigración, baixa o destinado a mocidade, baixa o destinado a fomento do emprego, exactamente un 13%, e baixa tamén o destinado ao fomento do deporte e ás instalacións deportivas. O Goberno pregoa que para o ano incrementamos nun 56%, abro comillas, o investimento en políticas sociais, emprego e igualdade. Pero esquece que no 2018 orzamentouse e presumiuse do mesmo, destinando 5,4 millóns de euros para servicios sociais e a 30 de setembro de 2018 levaban executado apenas 800.000 de 5,4, é dicir, o 14,5%, sin ter en conta, obviamente, o gasto de persoal. Pero é que durante o ano 2017 deixaron de executar nese ámbito 1,4 millóns de euros e no 2016 deixaron sin executar 1,5 millóns de euros como se Santiago non tivera problemas sociais. Esta é unha proba máis de que se orzamenta cara á galería, tratando de manter unha afición de que este é un goberno preocupado pola política social e o emprego, cando a realidade do día a día mostra a inacción e a inoperancia nestas materias, caso, por exemplo, da axuda no fogar ou do recente descubrimento da falta de tramitación das axudas a novas empresas que, por poñer dous exemplos. Non hai máis que ver que, no tocante a renda social, a 30 de setembro de 2018 levaban executados 271.000 euros de 1 millón de euros dispostos, é dicir, un 27%, unha porcentaxe que en 2017 únicamente acadou 36,14% e en 2016 quedaron por baixo do 30%. O mesmo exactamente sucede co destinado a vías públicas, no que se fala de que se recollen 4 millóns de euros, pero é que a 30 de setembro de 2018 levaban executados 216.000 euros de 2,4 millóns de euros. Pero é que no 2017 executaron apenas un 28% dos 9,3 millóns de euros disponibles e no 2016 executaron o 44% dos 6,3 millóns de euros que orzamentaban. Estamos ante un grupo de goberno que di que defende o público, presume de municipalizar e tamén presume da volta ao público, pero no orzamento do 2019 atopámonos con que os traballos encargados a empresas soben 1,9 millóns de euros, un 17% con respecto ao ano 2018. Por certo, no 2015 eran 4,1 millóns de euros, é dicir, entre 2015 e 2019 os traballos encargados ás empresas subiron un 56%, un 56% máis de traballos encargados ás empresas. Así actúa Compostela Aberta, pola municipalización rogando e co mazo da privatización dando. Quizáis gardan vostedes unha pinga de coherencia, quizáis, he visto que orzamentan e logo non executan, baixa no capítulo 6 de investimentos en 86.000 euros, sin dúbida unha rebaixa sumamente escasa e pouco consecuente co historial da súa xestión. Desde o Grupo Popular, que tentamos manter a nosa coherencia en todo momento, preguntámonos, para que imos votar un orzamento se logo o único que fan é deixar os cartos na caixa ao final do ano? Porque en 2015 vostedes deixaron na caixa 17,7 millóns de euros. En 2016, ainda melloraron a súa marca negativa e deixaron na caixa 21,9 millóns de euros. E no 2017 deixaron na caixa
13,6 millóns de euros. Eso sí, en todos eses anos, a pesar de deixar eses cartos na caixa, ainda deixaron máis importe de facturas por pagar ao final do ano, porque pagar non parece que sexa unha das súas virtudes. Non son vostedes moi cumpridores coas obrigas contraídas, nin siquera no económico. Porque, señores de Compostela Aberta, desde que entraron vostedes no Concello no 2015, chegaron a incumplir o período medio de pagamento en 21 ocasións. E en 2 ocasións, señora Rozas, en xaneiro de 2018 e xaneiro de 2017, nin sequera mandaron os datos ao Ministerio de Facenda como é preceptivo. Elevaron a este Concello tamén a seu máximo histórico de media para pagar unha factura. Casi 90 días, 87 días. Nos preguntámonos para que piden o apoio deste orzamento. Quizáis para esquecerse da súa xestión, como sucedeu coas axudas do Compostela Móvese, ou para ter 3 millóns de euros de remanentes, como pasou este ano, e resulta que, como non foron quen de pagar aos proveedores en tempo e forma, houbo que destinar eses fondos aos bancos en vez de aos investimentos que necesitaba a cidade. Nunca sucedeu tal cosa no Concello, pero claro, vostedes, señor alcalde, parece que isto é de broma, pero non é así, vostedes, os das Mareas de Podemos, viñeron para mudalo todo, como fixeron na Coruña, por certo, que sí que é certo, o seu compañero de Coruña ainda é peor, porque paga máis aos bancos que vostede. No orzamento de 2018, eso sí, destacaban vostedes, e destacábamos nosotros, subliñábamos ese incremento de propaganda na alcaldía, señor alcalde, que pasou de 99.000 euros a 190.000 euros, un incremento do 92% en propaganda. Para 2019, é certo, manteñen vostedes este incremento, sin dúbida, está claro, teñen a vista posta nas vindeiras eleccións municipais. No único que cumpren sobradamente é co seu afán recadatorio. En materia de taxas, prezos públicos e outros ingresos, soben dos 17 millóns de euros en 2018 hasta os 18,8 millóns de euros para o 2019. En realidade, a súa escalada foi prácticamente constante en materia de tributos neste Concello. Dos 15,7 millóns de euros de 2014 pasamos aos 18,8 millóns de euros previstos para o 2019. Un incremento superior aos 3 millóns de euros. E o mesmo acontece tamén co orzamento en materia de multas. Vostedes pretenden recadar 2,6 millóns de euros en todo tipo de multas tributarias, de tráfico, medio ambiente, coercitivas e outras, ata o punto de que un 2,3% do orzamento de ingresos do Concello é por multas. Estes, entre outros motivos, señor alcalde, son os que nos levan a rexeitar este proxecto de orzamentos que vostedes presentan, porque, sinceramente, despois dese análise responsable e riguroso que fixemos, consideramos que son irreais, que non teñen credibilidade para a súa execución, vostedes non teñen ninguna credibilidade para garantir unha mínima execución deste orzamento, obviamente non foron participativos, recollen os incumprimentos dos orzamentos pasados, non temos ninguna dúbida que levarían a incumprimentos novos, incrementan o afán recadatorio e sancionador, son, en definitiva, señor Noriega, o testamento dunha forma de xestionar que confiamos non teña continuidade neste Concello no inmediato futuro. Porque Santiago, o alcalde, precisa que o seu equipo de goberno abandone esa hibernación, abandone ese letargo para actuar cuanto antes coa máxima celeridade e diligencia na xestión das necesidades e dos intereses do conxunto da ciudadanía. Por iso, señor alcalde, nos non imos apoiar este orzamento. Moitas grazas e máis nada. Bueno, quedalle un minuto para a segunda quenda, señor Agustín Hernández. Quedaría a segunda quenda con un tempo de 8 minutos para María, 4 minutos para Rubén, 4 para Paco e un minuto para Agustín. Así que, María Roza, segunda quenda. Bo día a todos de novo, non? A verdade é que estaba escoitando as diferentes intervencións, entrábame dúbidas se estábamos no debate orzamentario, no debate do Estado do municipio, no debate da conta xeral ou nun debate plenario calquer outro sobre diferentes cuestións, non? Porque moitas das cuestións que aquí se comentaron pouco teñen que ver co orzamento e cos números, non? Pero por comezar pola última intervención, a do voceiro do Partido Popular, todos sabemos
que a proposta de Compostela Aberta, que a proposta do Goberno Municipal é antíteses do proposta do Partido Popular. Non temos as mesmas prioridades, non temos as mesmas políticas públicas. É normal que non cheguemos a acordos orzamentarios, moi normal, porque as nosas prioridades son moi diferentes. Eso vese na evolución do orzamento no 2019 comparado co seu, Agustín, co que vostede aprobou no 2015. Canto destinaba a medio rural no 2015? 1 millón de euros. Canto destinamos agora? 2.200.000. Canto destinaba vostede a políticas sociais no 2015? 6 millóns de euros. Canto destinamos agora? Case 11 millóns de euros. Canto destinaba vostede a políticas de emprego no 2015? 1 millón e pico. Canto destinamos agora? 3 millóns. Esas son as diferencias. Non podemos chegar a acordos. Non temos a mesma política. As súas prioridades son outras, preocupadas agora polos 190.000 euros de publicidade en alcaldía. Eu recordo o seu orzamento do 2015. Vostede sí que investiu en publicidade, non nos deixou nada a nós, Eso sí que é certo, non nos deixou un peso, pero tiña un orzamento de 300.000 euros. Preocúpese bastante vostede dos 190.000 que hai agora. O que vostede investiu en publicidade, porque ademais é que é certo, non deixou un peso. Eso sí que está gastado cando chegamos nós. Aí sí que executeu o 100%, non? Que esa é outra cousa, falar da execución, señor Agustín. Eu recordo a execución que había no 2014 cando vostede foi alcalde a dedo no Concello de Santiago. Un 21% hubo de execución. Foi a peor da historia do Concello, non a nosa, que tamén é certo que se pode mellorar, claro que sí, pero o tema da execución, como se dixo moitas veces, e como se pode comprobar nas diferentes liquidacións orzamentarias que están publicadas na página web, non é algo só do actual goberno, non é algo que só pasara co goberno. Ahora aquí mantivos en silencio con todas as intervencións, sí. Prego que se manteña agora, non nos poñamos nerviosos. Non é algo... Pero nos calamos cando escoitamos cousas durísimas, pido o mesmo na bancada, vale? Bueno, no, espera un momento, vamos a parar o tempo, que espoldrexen un rato, que se liberen e seguimos co... Espoldrexen, señores e señoras, espoldrexen, porque como agora, espoldrexen un rato, e como non respetan a intervención, igual que se respetaron o resto das intervencións que aquí se fixo, pois falen todo o que teñan que falar, e cando rematen e se sintan liberados, nos avisan e podemos continuar. No, pero estou dicindo que, joder, estou dando opción terapéutica de que se liberen. No, para que María Rozas poda continuar ca súa intervención. No, usted libérese, Agustín. E María tamén pode liberarse, que son moi de espoldrexar. No, rirse sí, falar e espoldrexar. E agora teñen o tempo que queiran para facelo. E cando acabe me din, alcalde, poden seguir, xa espoldrexamos. E eu sigo. Podemos seguir? Moitas gracias, señores. María Rozas, pode continuar ca súa intervención. Gracias, o alcalde. É coñecido por todos e por todas, e non destes últimos 4 anos, que a execución do Concello en investimentos é moi mellorable, é moi desesable, non? Pero non agora no Partido Popular, e tamén o era cando gobernaba o PSOE e o Bloque Nacionalista, aínda que sí que é certo que daquela pois eran outros tempos, con máis persoal e con máis fondos de outras administracións, non? Dende logo eran outros tempos para as administracións, pero poñer en cuestión un orzamento pola súa execución de obras en orzamentos anteriores é bastante contradictorio. Vaise a executar máis obras se non hai orzamento? Vanse facer esas obras que non teñen financiamento porque non hai orzamento? É diferente en outras administracións onde vostedes, os que están criticando este orzamento, teñen responsabilidade? É diferente na Deputación da Coruña? Que execución de obras ten a Deputación da Coruña? Maior que a do Concello de Santiago? Temos aquí a vicepresidenta da Deputación da Coruña. Que execución de obras ten? Un 20 algo %, a mesma que o Concello de Santiago. Exactamente a mesma porcentaxe de execución de obras. Sin embargo, na Deputación da Coruña, Compostela Aberta votou a favor do orzamento. Votou a favor por responsabilidade, porque consideraba que calquera institución merece ter a estabilidade que lle dá un orzamento. Merece poder facer os compromisos que ten nese orzamento. Fálase de falta de diálogo, fálase de pouca vontade negociadora. Comezamos as negociacións en setembro. Bueno, tardamos 3 semanas, un mes, en que determinados grupos da oposición nos deran cita. A senda eu tendo que é moi ocupada, non? Incluso para falar de orzamentos. A diferencia de outros anos, non houbo achegas ao orzamento. A diferencia de outros anos, tampouco houbo enmendas nese orzamento. Eu entendo que se sentían reflexados nel. Non pode ser de outra forma. É un orzamento moi similar ao que facilitaron en anos anteriores o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. É un orzamento
que é continuista, pero que mellora, Paco, porque eu non sei, creo que se este o deberías revisar, non? A verdade é que os números parece que non enganan, pero ao final resulta que sí, non? Se eu comparo a partida, bueno, a área de gasto de promoción social, 10.700.000, dá, entre os habitantes que temos, 111 euros por habitante, Paco. De todas formas, non o digo eu, o pongo os informes técnicos, non están firmados por min. Claro, falábase de que incrementamos a recadación, eu ves os orzamentos e vais a 2 millóns de euros aos impostos. Non me cadra, non? Pero máis alá dos números, que non enganan, non podemos poñer en cuestión as políticas sociais. As políticas sociais foron unha prioridade e siguen sendo para este goberno. Foron unha prioridade e incrementamos máis de 4 millóns de euros. Foron unha prioridade que se ve cada día. No incremento a 600.000 euros en bolsas de comedores escolares fronte aos 100.000 euros que tiña o Partido Popular. Non duplicar o contrato de servizo da axuda de fogar a máis de 2 millóns de euros na cooperación ou desenvolvemento, que non existía antes. Podemos poñer excusas, podemos decir que se poden facer modificativos de crédito, podemos falar de eufemismos. Todos sabemos que quedan tres plenos antes das eleccións municipais, e que os modificativos de crédito levan o seu tempo, teñen os seus prazos, teñen a súa exposición ao público, e realmente eses compromisos que introduzcamos nos modificativos de crédito non vamos a velos, non? De todas formas, este non é un orzamento do que lle vai a sacar réditos o actual goberno, senón que lle sacará o goberno que entre despois das eleccións municipais. Eu estou segura que non modificarán unha coma deste orzamento. Estou segura que neste orzamento tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego se sentirán moi identificados. Moi identificados porque as nosas prioridades e as nosas políticas pois poden ser similares, porque aquí están transparentados acordos de anos anteriores, porque aquí hai 7 millóns de euros que son acordos plenarios que sempre nos botan en cara que non incumplimos os acordos plenarios, e cando traemos unha proposta de orzamentos na que 7 millóns de euros son acordos plenarios votados por maioría, non o facilitan. Están quedando un pouco en evidencia. Estes son os mellores orzamentos que ten o Concello de Santiago na última década. Se miramos o orzamento do 2009, do Concello, é menor, 104 millóns de euros. Está na página web. Poden mirar quen o queira. O Concello de Santiago ahora ten 111 millóns de euros. Son os orzamentos máis sociais porque é o maior gasto e investimento que hai no social, e sobre todo son os orzamentos en chave de cidade, con compromisos para outras administracións, con compromisos e acordos plenarios, con compromisos acadados, por exemplo, co Partido Socialista, Santa Isabel, Quiroga Palacios, Belvís. De verdade que todas esas obras que superan 1,5 millón de euros non merecen unha abstención do Partido Socialista? Polo menos unha abstención. Comentábase antes, teño que ir a acabar, bueno, rematei o tempo. Nada, moitas gracias. Gracias, María. Rubén, 4 minutos, segunda quenda. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Ben, neste tempo non dá tempo a contestar bastantes das cuestións que se plantexaron ao longo deste debate, pero sí que me gustaría puntualizar cando menos 2 ou 3, non? A primeira, a diferencia entre debatir, acordar e dar conta. Eu creo que é unha diferencia sustantiva, non? Porque, claro, día a señora Rozas que se comezou a negociar en setembro. É certo, en setembro nos chamaron, nos, como sempre, que nos chaman a unha reunión, vamos, e vamos ca mellor das vontades posibles. Nos plantexamos dúas cousas moi claras, creo que non son nada recombolescas, non? Eu creo que a ninguén lle pode extrañar que o BNG lle pida ao goberno que cumpla os acordos que acadou co BNG hai 2 anos e hai 1 ano. Creo que non é moi rocambolesco, non? Creo que non é unha proposta especialmente de máximos, non? Nos o que lle pedíamos ao goberno é, oiga, usted se comprometeu a facer unha cuberta retráctil na piscina de Sar, faga, non? Ou usted se comprometeu a facer unhas actividades extraescolares, unha experiencia piloto no centro de Santiago, fágao, por favor. Creo que non é estrambótico. E a segunda cuestión que nos plantexamos, que tampouco é estrambótico, é que nós queremos falar dos gastos deste Concello, en que se gasta o diñeiro dos veciños e das veciñas de Santiago, pero que tamén queríamos falar dos ingresos e como se recauda.
Casualmente, Compostela Aberta non atopou tempo nestes 3 últimos anos para abordar ese debate das ordenanzas fiscais. Nos plantexámolo antes do verán. Antes do verán. A excusa formal do goberno é que non daba tempo. Mire, non dá tempo porque non houve vontade política de abrir ese debate. Hoxe poderíamos estar nunha situación moi diferente se o goberno de Compostela Aberta aceptase falar tamén das ordenanzas fiscais e fixese xestos reais de execución de acordos que non están realizados ni se van a realizar. Por lo tanto, para nós, a perda de credibilidade é evidente. Eu podo asegurar que por parte do BNG non habría hoxe ningún problema en votar a favor dun orzamento municipal. A nós, por moito que o repitan 1000 veces, podenos repetir, non xa sabemos cal vai ser o discurso do goberno, o victimismo e o tema electoral e todo o que queiran. Bueno, poden repetilo 1000 veces, pero unha mentira contada 1000 veces non se convierte en verdade. Nós non teríamos hoxe problema en votar a favor. Eu xa votei a favor aquí dun orzamento de Compostela Aberta, facilitamos 2 veces que tal, oxalá hoxe puidéramos vir a votar a favor dun orzamento de Compostela Aberta, porque eu creo que sería mellor que houbera orzamento en Santiago que non houbera. Ahora ben, o que non se nos pode pedir é que teníamos que facer un trágala absolutamente con todo, non? Nos, desde logo, creemos que as cousas se puderon facer dun xeito absolutamente diferente. Voto de menos, e creo que é unha mágoa, que non haxa máis mínima autocrítica por parte do goberno municipal, que aquí está todo ben, non se fixo nada mal, cumpliuse con todo é moi rico, moi abundante. Nós, desde logo, non temos esa visión das cousas, non? Dito iso, nós seguimos mantendo o compromiso de que cremos que, no caso de que non saia adiante este orzamento municipal, hai algunhas cousas dese orzamento que nós estamos dispostos, si quere, e se o goberno municipal ten vontade, e se non, pois nos veremos despois das eleccións de maio, e o novo goberno que goberne, pois xa sacará adiante, se o estimo oportuno, uns novos orzamentos, pero se o goberno municipal de Santiago realmente non xoga agora a unha cuestión exclusivamente de victimismo, e hai cuestións puntuais que queira falar e que queira negociar para aprobar no pleno de xaneiro, nos estaremos en disposición. Se non queren, non hai ningún problema. Habrá unhas eleccións en maio, habrá unha nova corporación e ese novo goberno que salga desas eleccións pois decidirá se sigue prorrogados os orzamentos ou saca adiante un novo orzamento. Moitas grazas. Moitas gracias, Rubén. Señor Paco Reyes, 4 minutos. Grazas, señor alcalde. Pois decía a concelleira de Facenda que non quixemos entrar nunha negociación. Ben, iso non é certo. Comezou efectivamente en setembro. Eu non quixen falar de outra cosa que non foron os orzamentos de aquí, pero se queren falamos, claro. O que nos asumiron no 2017 para os orzamentos, para a nosa abstención, pois o grado de cumprimento foi por debaixo do porcentaxe de execución xeral que tiveron para os investimentos. No 2018 quedou no nivel, é dicir, en ningún caso máis do 22%, pois esa é a realidade do nivel de cumprimento. Cando nos plantexamos que queríamos falar, evidentemente, de orzamentos de gasto, orzamentos de ingresos. Porque, mire, hoi que decirlle claramente aos veciños e veciñas de Santiago, veciño e veciña de Santiago, no 2019 ides pagar máis pola contribución urbana, ides pagar máis polo imposto de bens inmobles, polo IBE, máis que o ano anterior. Porque vai subir, obviamente, o valor catastral, polo catastrazo de Aznar, iso xa é cuestión pasada, pero vai subir. E o que se podía facer perfectamente era baixar o tipo impositivo para compensar que o Concello non ingresara menos e que a xente non pagara máis. A decisión de Compostela Aberta foi que pagaran máis, nós non estamos de acordo con iso. Pero, por que non se plantexaron que pagaran a enerxía da luz, a enerxía do gas, por uso do noso subsolo ou ben polo uso do aire? Porque, se é tan complicado facelo, poden copiar a proposta de Arteixo, Poden copiar a proposta de Arteixo. Ou non me digan que non poden incrementar a taxa polo uso dos caxeiros dos bancos, porque se é tan complicado modificar os criterios de compensación que teñen, polo menos se poderá actualizar a base impositiva da taxa polo IPC, polo menos se poderá facer iso. Vale? Ou cuestións como, por exemplo, orzamento de xénero. É que eu entendo que pode ser complicado facer un orzamento de ingresos de xénero. Incluso vou asumir
a problemática dos orzamentos de gasto por xénero. Pero, home, darlle o botón do Excel para saber dos empregados públicos que ten o Concello, quenes son mulleres e, polo tanto, cale a masa salarial que cobran elas, polo menos comenzar por aí, iso se pode facer. Mire, sinceramente, tamén yo vou dicir, se había tanto interés en chegar a un tipo de negociación co Partido Socialista, o meu non son quen, e non o vou facer agora, dende logo, non fixe nunca, non o vou facer agora, non son quen de decirlle como ten que organizar a súa axenda ao alcalde. Deus me libre. Coñezo perfectamente todas as súas obrigas. Pero, bueno, a nos chamounos para falar disto a 48 horas do pleno. Tivemos que facelo con 24 porque eu estaba enfermo. Pero chamounos a 48 horas deste pleno para facer esa negociación. Claro, eu non sei se está outras cousas, se é do Concello non digo nada, se non é do Concello, pois alá cada quen. Home, non se compliquen tanto a vida co temas dos modificativos de crédito, porque, bueno, plenos extraordinarios non son infrecuentes para vostedes. Eu lembro nos orzamentos do 2017, un mes despois da aprobación dos orzamentos, un pleno extraordinario para unha modificación orzamentaria do que se acababa de aprobar, vamos, de entrar en vigor un mes antes. Polo tanto, tampouco é para que o plantexen así. Ademais, mire, permítame que lle acabe de decir unha cousa, e isto ven tamén no informe de intervención. Mire, primeiro, a intervención di que non o ten moi claro que vostedes o que fagan sea comenzar a utilizar os préstamos cando remata o período de carencia, que esa non é a mellor maneira. Nin é a mellor maneira financiar, por exemplo, cun crédito a 10 e 12 anos, uns investimentos que se van a amortizar en 3 ou 4. Polo tanto, o que lle digo, e xa remate unha cousa, que se senten nesas cadeiras, onde están vostedes agora, a partires do 26 de maio de 2019, vanse a topar con moita débeda deslizada, porque vostedes pagan débeda anterior, pero a nova, como está en período de carencia, non se ve, pero sí se vai ver a partir do 2019. Moitas gracias. Gracias, Paco. Agustín, un minuto. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Farei uso dese minuto antes do turno de peche do señor alcalde. En todo caso, a verdade é que a forma de negociar, consensuar e pactar de Compostela Aberta queda reflectida, queda retratada coa súplica patética, señora Rozas, de pedir a abstención do resto dos grupos da oposición, especialmente do Grupo Socialista. Simplemente, señora Rozas, dúas cuestións do pasado. No 2015, no capítulo 6, tan só executaron 3 millóns de euros en 7 meses fronte aos 9,3 millóns do Partido Popular. E no capítulo 2 executaron 4 millóns de euros en 7 meses fronte a 29 millóns de euros executados por o Partido Popular. Mire, vostedes coa súa lentitude na tramitación e co seu ínfimo nivel de execución viñeron convertendo todos os seus orzamentos en papéis mollados. Pero estes orzamentos de 2019, señor alcalde, son, ademais, a constatación de que van rematar vostedes o seu período neste Concello, convertendo tamén en papel mollado o seu propio programa. E o que é máis grave, os votos dunha gran maioría da ciudadanía que confiou en vostedes. Nos o único que agardamos é que no 2019 veña alguén que faga algo mellor por esta cidade. Moitas gracias e máis nada. Acabo de preguntar ao señor secretario canto era o tempo de intervención do alcalde, porque voulles confesar unha cousa, eu non tiña previsto intervir no pleno de hoxe. Doulles a miña palabra, poden creer ou non o poden creer. Acabo de decir que son 3 minutos. Además, doulles a miña palabra, non tiña previsto intervir no pleno de hoxe. Vale, pero veña, como sei que están desexosos, vou intervir. Pouco tempo dá para decir algo en 3 minutos. Eu, de todas maneiras, quero facer constar unha cuestión. Non houve ninguna variación na vontade de chegar a acordo respecto a anos anteriores por parte do Goberno municipal, nin na praxe, nin nos encontros, nin no calendario, nin incluso na intermediación do alcalde no tramo final, como se veu facendo nos anos anteriores. O que si detectamos é unha menor disponibilidade dos socios preferentes para aprobar os orzamentos, como son o BNG e o PSOE, que non detectáramos en exercicios anteriores. Pode haber razóns legítimas que eles esgriman, pode haber razóns que nos entendemos que tamén condicionan, como pode ser o propio calendario electoral ou o clima preelectoral. Vale? Vexos moi preocupados ca vitimización. Non se preocupen tanto pola vitimización. Deberá preocuparlles o que opine a xente.
Iso que lles debera preocupar, o que opine a xente. E eu creo que corren tempos de posicionarse. E o digo aquí e agora. E hai que elexir. Se un está nunha nova etapa que acompañe a cidade, que intente positivizar aqueles aspectos da cidade e que verdadeiramente saque a cidade do absoluto túnel oscuro no que a deixou o Partido Popular de Vox, cando aínda non era Vox, ou, evidentemente, vive instalado nunha melancolía do pasado ou ocultado timidamente detrás de aqueles que non pasan por urnas e queren condicionar o voto dos santiagueses ou claramente alineados en posicións de orden que non son de orden, que son de desorden, non? E eu creo que a cuestión está fácil. Rubén, falaba vostede do que poño ou non poño en redes. En plena sesión plenaria, a portavoz do BNG puxo un tuit dicindo que apoyarían os modificativos e a venda diante da Federida. Bueno, se apoyarían os modificativos, teñen fácil, apoyen tamén os orzamentos. Se lles preocupa a vitimización, teñen unha solución, voten a favor dos orzamentos. É doadísimo, non haberá vitimización, recoñecemento e non haberá que pasar polo apoio os modificativos. Señor Reyes, fala vostede da posición da alcaldía en toda esta cuestión. Peor é que encondiciona dende fora e non dende o grupo municipal a posición do grupo socialista. E o Gallame equivoque quen aparece na cidade como Salvador cando non apareceu despois da peor etapa da cidade que foi ao mandato do Partido Popular, porque aí non había que salvar a cidade, quen fala de parálisis ou quen fala de cuestións que non están ben na cidade e receita pois non apoiar uns orzamentos. Eso non o entende ninguén. Así que dá igual o que eu diga neste turno de peche. O ideal sería que aquí hubiera un posicionamento para a nova etapa e que está encetando a cidade de remar conxuntamente dende a diversidade e non unha posición de bloqueo por cuestións electorais. Agora sairemos de dúbida e é por eso que esa é a miña intervención. Do Partido Popular xa non teño nada que decir porque xa o dixo todo o Partido Popular no anterior mandato e co cal, en todo caso, as opcións que poida ter a futuro pois xa lla darán ou non lla darán os veciños e veciñas desta cidade. Así que nada, nesas estamos. E sin dramatismos, señores, que a cidade sigue, que hoxe foi un día moi bonito. Señor secretario, vamos a someter a votación. Votos a favor do punto número 2 deste pleno, aprobación inicial do proxecto de orzamento xeral do Concello de Santiago de Compostela para o exercicio 2019, base de execución do orzamento, cadro persoal. Votos a favor, por favor. Compostela aberta. Votos en contra. BNG, PSOE, PP. A proposta quedaría rexeitada. Moi ben. Pois pasamos, non ten sentido o punto 3, entendemos que decae non estar aprobados os orzamentos, non? E o 4 sí que tería sentido, a de determinación da cantidad global dedicada a gratificación por servicios extraordinarios que por as horas extras dos servicios de emerxencia. Moi ben, pois pasamos a votación, señor secretario, do punto 4. Votos a favor do punto 4, proposta da alcaldía sobre a determinación da cantidad global dedicada a gratificacións por servicios extraordinarios. Votos a favor. Compostela aberta, PSOE, BNG. Votos en contra. Ningún. Abstencións. Grupo Popular. Quedaría aprobada a proposta.